En tantos outros temas enganou vostede os seus votantes, porque non lles dixo que era un presidente separatista. E iso que é vostede, un presidente separatista, porque a reforma sanitaria, cuxo proxecto aprobaron no medio dunha ponte de forma cobarde para que a xente non se entere, separa os pacientes dos hospitais e en sanidade a distancia mata. A saúde é un dereito fundamental básico de todas as persoas e o acceso a este dereito ten que estar garantido mediante unha estrutura territorial con un Sergas ao servicio da cidadanía que garanta a igualdade e o acceso en equidade aos servicios sanitarios. É dicir, o acceso á saúde nun tempo razoable. E o presidente separatista, sin embargo, empeñase en agrandar as distancias para que a xente chegue tarde. Coa supresión das áreas sanitarias do Sarnés, do Barco, de Monforte da Mariña, empeora vostede a saúde da xente, que agora ten que ir a se operar a Lugo, ou a Ourense ou a Pontevedra, cando antes o podía facer moi cerca da súa casa. A modificación, sí, falamos diso ahora se quere. A modificación da Lei de Saúde tamén consolida o debalo da atención primaria, desaparecida nesta reforma. A xente vai ao médico e decátase do seu separatismo. Non se cobren baixas, retrasanse as atencións e finalmente as urxencias acaban colapsadas. Debilitando a estrutura territorial do Sergas, o presidente separatista debilita a capacidade asistencial, co que será imposible cumprir os plazos da Lei de Garantías, desviándose unha parte aínda máis importante dos recursos públicos á sanidade privada, algo que xa ven sucedendo coa implantación das EOXIS. Que a reducción da actividade das áreas comarcais disparou vostede as listas de espera e con esta disculpa a derivación de pacientes á privada que o sistema público podía atender perfectamente. Esta tendencia consolida agora coa supresión das áreas sanitarias. Pero xa o colmo da súa prepotencia e do seu separatismo é que vostede se cree con poder para decidir sobre a vida e a saúde da xente, trazando unha liña divisoria entre a vida e a morte cun horario de oficina. Negouse vostede a establecer un servicio de hemodinámica 24 horas en Lugo. Vostede separa aos que sofren un infarto despois das 3 da tarde da posibilidade de sobrevivir nada menos que 80 minutos. Hombre, que barbaridade, efectivamente. O tempo óptimo de atención son 90 minutos, o máximo recomendable son 120 e logo das 3 da tarde un infartado na zona da área sanitaria de Lugo tarda de media en ser atendido 160 minutos. Preguntámonos quen se cree vostede para decidir desta maneira sobre a vida da xente. Deus. Terá maioría absoluta, pero non pode condenar a provincia de Lugo a un maior risco de mortandade por infarto pola súa prepotencia. Por razóns médicas, non. Por razóns económicas. Porque os médicos din o contrario e así o manifestan o presidente da Sociedade Española de Cardioloxía ou o propio xefe de Cardioloxía do ULA. En definitiva, todos os que non teñen intereses económicos e só empregan criterios médicos consideran imprescindible un servicio 24 horas. Pero a cidadanía de Galicia non nos resignamos a esta situación, estamos vacinados contra o seu separatismo. A xente das áreas sanitarias, tamén a que votou o PP, padeceu os recortes de atención primaria, as listas de espera e as derivacións a máis de 100 km de distancia. Quitar médicos vacinou a xente contra o Partido Popular, porque a xente non lles votou para que lles quitase o médico nin para que os mandase a Lugo, a Ourense ou a Pontevedra para unha atención que ata agora tiñan cerca da súa casa. Agochou o seu separatismo sanitario e a xente non lle perdoa porque sufriron os recortes. Por iso, durante este outono, a xente saiu á rúa de forma masiva, sí, cos seus votantes á cabeza e con algún alcalde díscolo, fartos de que poñen en perigo as súas vidas e a súa saúde. E a pregunta é clara, cando deixará de practicar o separatismo sanitario? Gracias, señor Villares. Mire, intervencións, especialidades que se deixaron de facer na Mariña nos últimos tempos, desde que vostede goberna, desde a implantación da EOXIS, especialidades máis graves que se deixaron de atender, a cirurxía de otorrino, a imposición de marcapasos, as fimoses, as cataratas, e non se fan ni se planifican resonancias magnéticas. E a consecuencia é que agora hai máis lista da garda e máis desplazamentos. Son datos dos médicos da Mariña, non son de Marea, son da Mariña. Fala vostede de que vai facer o que digan os cardiólogos, que son os que saben. Alegrámonos de que vai a facer vostede o que din os cardiólogos. Mira o que di González Juanatei. Todo o que se tarde en poñer en Lugo hemodinámica 24 horas será tempo perdido.
O xefe de cardioloxía do ULA reclama hemodinámica 24 horas. O presidente da sección de hemodinámica e cardioloxía intervencionista da Sociedade Española de Cardioloxía, Ramiro Trillo, dice que o máis efectivo é que a hemodinámica funcione en Lugo ás 24 horas. Faga vostede caso do que dicen os cardiólogos, os especialistas, e, polo tanto, poña de forma inmediata hemodinámica 24 horas en Lugo para asegurar a calidade de vida dos pacientes de todo o oriente do noso país. Fala vostede de cumplir a lei. Pois sí, claro que hai que cumplir a lei, efectivamente. Entonces non veremos, como decía o señor Abelo Soto de Real Corporation, quen están ali que non están cumplindo a lei neste momento. Aos tribunais tamén lles parece que vostedes non cumplen a lei con certa frecuencia. E falamos tamén en términos sanitarios. Falamos en términos sanitarios porque vostedes teñen neste momento mantendo nas súas responsabilidades gubernativas a dúas persoas, dous altos cargos do Sergas, investigados por prevaricación e por homicidio imprudente por denegar medicación a 8 enfermos de hepatite C que necesitaban esa medicación para sobrevivir. Claro que serán vostedes recordados pola súa política sanitaria, claro que serán vostedes recordados polo que fixeron en materia de sanidade, como, por exemplo, denegar vacinas que a xente necesitaba, que os nenos e as nenas necesitaban. Sí. Ano 2015, Partido Popular administra a Mato, non sei se lle sona. Silencio, por favor. Sónalle a ministra Mato, señor presidente da Xunta. Mato restringe la vacuna de la varicela a espaldas de los médicos. Noticias. Señora Prado, por favor, silencio. Quen vai respostar, por favor, quen resposta ao presidente da Xunta, que ademais... Cal foi a consecuencia en Galicia dese desabastecemento e desa falta de previsión nos calendarios de vacinación? Tamén o sufriron todos os galegos e galegas. Cientos de gallegos cruzan a Portugal por falta de vacunas contra a meningitis. Pero isto non quedou aquí. Neste propio Parlamento, o Partido Popular de Galicia dixo por boca da deputada Rodríguez Bispo: a vacina contra a meningite B non está na folla de ruta do calendario de vacinacións, a pesar das recomendacións das sociedades médicas de pediatría. Isto supuxo sacalas do calendario, isto supuxo non financialas, isto supuxo un gasto para as familias, aparte de ter que desplazarse nun primeiro momento a Portugal, de máis de 106 euros por cada unha das vacinas, das que se recomendaban 3, co cal se trasladou un gasto ás familias que tiña que ser asumido polo sistema público, ese que dice vostede de sanidade que pasará a historia durante a súa xestión. Claro que pasará a historia, pero pola desatención e pola separación, polo separatismo que vostede fixo entre a xente e os seus dereitos sanitarios básicos, solamente por eso. Gracias, señor Villares.